En nombre de Unións Agrarias, quero agradecer a convocatoria desta comparecencia de apertura e constitución da Comisión Parlamentaria. Quero agradecelo de maneira moi especial por a unanimidade que despertou no conxunto dos grupos parlamentarios, que si ben isto non anticipa nada do que vai a ser o desenvolvemento, sobre todo as conclusións, eu espero que o feito e o cambio do diseño inicial da comisión, de facela de investigación e convertila nunha comisión de estudio, nos vai a permitir que, como case sempre, as cousas que funcionan salen dun consenso entre todas as partes da cadea, entre todos os grupos, porque estamos a falar, ademais, dun sector que vai máis alá do valor e da importancia económica, que é un sector estratégico para Galicia, pero que xestiona fundamentalmente non só postos de traballo e volumen económico de facturación, senón a xestión territorial do noso país, a xestión e a loita contra o lume o empreo. Unha comisión de estudio non sustituye a inspección administrativa, tampouco debe anticipar responsabilidades sin probas. O seu cometido é reunir información, escoitar as partes, contrastar explicacións e converter o coñecemento obtido nun dictamen con propostas. O Parlamento pode facer aquí algo que nunha desas instancias non se pode facer por separado: construir unha visión de conxunto, acordar unha política de país con visión de futuro e altura de miras. Unións Agrarias deu o paso, por primeira vez, de constituir e de pedir ao Parlamento, ao que lle agradecemos a todos os grupos esa unanimidade, unha comisión de estudio e primeiro de investigación, porque partíamos dunha idea de que o que pasou no mes de abril non é un acontecemento máis dos múltiples que se viñeron repetindo ao longo dos últimos anos. Non foi unha baixada de precio sin máis, non foi unha decisión unilateral da industria sin máis, non foi a imposición duns contratos de abastecemento e de adhesión sin máis, porque, por desgracia, iso vimos ben acontecendo desde que existe a entrada na Unión Europea, desde que existe o sistema de cuotas. Pero pasou dun xeito que, pese a que neste momento xa nadie cuestiona, porque hai múltiples sentencias das audiencias provinciales do Tribunal Supremo que acreditan que a industria entre o 2000 e o 2013 pactou de forma unilateral o precio do leite, convertiu un cártel para que España e Galicia, sendo dos países deficitarios na produción de leite, tuvera o precio máis baixo, se intercambiaba a información, se intercambiaban os gandeiros e mantiñan un precio artificialmente á baixa. Pero neste momento, eso que xa, como digo, está neste momento acreditado nos tribunales, están xa os gandeiros nese proceso de reclamación, donde Unións Agrarias canaliza neste momento judicialmente 7.250 demandas por máis de 1.000 millóns contra a industria, por cartos que se lle quitaron aos gandeiros produto deste pacto. O que está pasando neste momento era unha situación tremendamente grave. En primeiro lugar, porque se produce unha baixada das máis brutales que se ten dado, donde, por unha decisión unilateral de un novo acordo entre as industrias, probablemente sin a torpeza na que se fixo no pasado, de reunirse, facer actas desas reunións ilegales e deixar probas por escrito, aquí se fixo dunha forma máis sofisticada. O 100% das industrias tomaron unha decisión unilateral de baixar entre 7 e 8 céntimos o litro de leite nun momento donde non había unha caída de precio ao consumidor, donde non había un excedente de produción, seguimos apenas abastecendo un 70% do noso mercado, e, sobre todo, donde se producía unha situación que nunha economía de mercado é difícil de explicar. Se produce unha baixada brutal no mesmo mes en que se estaba producindo un incremento de costes como consecuencia da guerra de Irán importantes na enerxía, no gasóleo, en todos aqueles elementos trascendentes na fabricación e na produción das explotacións leiteiras. Se fai, ademais, nunha comunidade autónoma donde tiña os precios máis baixos de toda España. Vimos convivindo con a lacra que non ten explicacións na economía de mercado nin nunha situación de relacións contractuales normales, donde, sendo a principal
zona productora, con máis do 42%, donde está o 56% dos gandeiros que abastecen esa industria, que lle son imprescindibles para poder abastecer ese mercado, se toma a decisión de baixar entre 7 e 8 céntimos, prácticamente o doble do que se baixou noutras comunidades autónomas. Por lo tanto, se castiga na baixada de mercado doblemente nun sitio onde tiñamos o precio máis baixo con respecto a esas outras comunidades autónomas. Unha baixada dun 13% cando se estaban incrementando os costes e, ademais, acompañando dunha práctica que nos consta, porque así a denunciamos tanto na AICA galega como na AICA española como no Tribunal de Defensa da Competencia, dunha entrada masiva de cisternas de leite de Francia e de Portugal prácticamente sin precios ou con precios entre 4 e 10 céntimos postas nas fábricas en Galicia. Difícil de explicar nas relacións de dumping comercial. Non é posible que leite pagado a un gandeiro portugués a 36, 40 céntimos se poda poñer en Lugo ou en Villalba a 4 céntimos. É dicir, estamos ante unha situación de competencia desleal, pero ademais estamos ante unha situación que supoño que cando comparezcan responsables da Xunta nos explicarán que irregularidades se detectaron nas investigacións que nos constan que se estuveron facendo nas industrias nunha posible irregularidade frente aos consumidores. Tendremos que saber a onde foi parar ese leite, que trazabilidade ten e se realmente nos produtos que compra o consumidor figura de forma clara a onde vai destinado ese leite. E a maiores se fai dun xeito uniforme. A baixada a lidera unha das grandes empresas, prácticamente as 6 principales empresas galegas recoñen a máis da mitad dos gandeiros de Galicia e, polo tanto, a que sale primeiro, liderando esa baixada, é copiada de forma sistemática polo resto de industrias e é copiada de forma sistemática pola totalidade dos gandeiros. Se alguén ten dúdas de que a lei que protexe a negociación colectiva a través do PES ou que protexe que ningún gandeiro ten que firmar un contrato de adhesión baixo amenaza senón produto da negociación, bastarálle con repasar os miles de contratos de cada unha destas empresas para que literalmente non só coincida o precio, senón que coincidan hasta as erratas. Prova evidente de que cando chegan os últimos días de finalización do contrato, dado que unha industria non pode recoller leite se non ten contrato firmado, o feito de que sea un produto perecedereiro sitúa os centros de gandeiros a ter que asignar o contrato que lle poñen diante sin ningún tipo de negociación. É imposible, é fácil demostrar empíricamente que 1000 gandeiros negociando con unha industria é imposible que todos negociaran as mesmas condicións, un contrato uniforme e que firmaran a continuación. Creemos, polo tanto, que esta situación non pretendemos convertila nunha proba xa inicial, pero sí pon de manifesto que todos os esforzos feitos hasta ahora polo paquete lácteo, pola lei de cadena alimentaria que pretendía corrixir, empezou España, pero sigue o conxunto da Unión Europea, a dificultad de negociación dos gandeiros frente a un número pequeno de industrias e frente á distribución, a lei e o acordado hasta ahora non nos permitiron corrixir esa situación. E a prova evidente, como digo, é que Galicia sigue neste momento cobrando 4 céntimos menos que a media de España, e é bo que nas estadísticas que desde os sectores públicos nos facilitan tanto o Ministerio como a Xunta, aprendamos a diferenciar que as medias están trucadas. O precio medio oficial en Galicia prácticamente cobramos 2 céntimos medios, según as estadísticas, menos que España, pero a realidade é que é o doble, porque se calculamos a media de España sin Galicia, dado que Galicia aporta prácticamente a mitad do leite, quitamos Galicia da media española, resulta que o noso diferencial é prácticamente o doble. E é moi difícil de explicarlle a un gandeiro de Ribadeo que polo simple feito de estar a 300 metros de cruzar o puente cobra 5 ou 6 céntimos menos por leite de igual calidad
que a que cobra o seu veciño do lado. Alguén podría explicar, bueno, é que en Asturias, Central Leiteira Asturiana, compra o leite a unha SAT e, polo tanto, a SAT reparte os beneficios antes de impuestos, vía precio, e por iso pode facer. Pero que a mesma práctica podemos establecer con Castilla e León, con Cataluña ou con Andalucía. E máis, como dixen, os esforzos feitos nos últimos 2 anos para acortar ese diferencial volveronse a agrandar de xeito importante nestes momentos. Prácticamente, mentras aquí se baixou, como digo, hasta 7 ou 8 céntimos de media, nestas comunidades autónomas que xa partían dun precio máis alta, a baixada foi moito menor, rondando entre os 4 e os 5 céntimos. Por lo tanto, todo o que habíamos acortado de diferenciación non se explica. Ao contrario, por leite de igual calidad é moi difícil explicar que donde hai un maior número de gandeiros, donde hai un maior número de produción, non deberá ser donde está traballando a industria para corrixir esa situación. Pero deuse tamén unha circunstancia doblemente grave, e é que, sin razóns económicas e de mercado que o podan xustificar, un gandeiro galego en Galicia, pequeno, chega a cobrar hasta 8 céntimos menos que un gandeiro grande. Dito de outro xeito, un gandeiro de menos de 100.000 litros ten un precio medio neste momento de 38,80, frente a un gandeiro grande de máis de 700.000 que cobra máis de 46. Claro, este diferencial, se non o podemos atribuir a un problema de calidad, senón simplemente a precio base, a industria nos podría tratar de convencer que é produto do incremento de costes de produción. Calquera que analice as rutas de recollida da industria, ningún gandeiro pequeno se sitúa fora das rutas de recollida onde hai outras explotacións grandes, porque os que quedaban pequenos ou fora desas rutas de recollida, que miren en Ourense cantas rutas de recollida poderon manterse desde o momento que foron desaparecendo. Quedan ou pa queixerías ou pa entregas moi dificultosas. Por lo tanto, o recoller nunha explotación grande e a 1 kilómetro recoller unha explotación pequena é moi difícil justificar hasta 8 céntimos de diferencia. Pero algo que nos ten que facer reflexionar a todos. Galicia está perdendo unha media de un 5 ou un 6% de gandeiros cada ano. Nos últimos 10 anos pasamos prácticamente de 9.000 gandeiros a 4.800. Sin embargo, incrementamos nestes mesmos 10 anos, desde 2015, un máis de un 19% na produción de leite. E esta dinámica se veu facendo durante todos estes últimos anos. Que significou? Que un número cada vez máis pequeno de explotacións produce un volumen máis grande de leite. Dito de outro xeito, apenas un 30% das explotacións producen o 75% do leite que se produce en Galicia. E iso nos está levando a que durante os últimos 15 anos todo España caeu en gandeiros, pero tamén en produción, e Galicia era a única que compensou que a caída de gandeiros non iba implícita a caída en produción. E máis, prácticamente a caída que se deu de produción no conxunto de España se compensou co incremento en Galicia. Pero neste momento estamos chegando a un tope onde esta situación empeza a tocar teito. Por lo tanto, a industria faría ben en pensar que o actual modelo o vai a poder de leválo ao extremo, que vai terminar sobrando a corto prazo é parte desta industria. Porque as grandes non teñen capacidade de seguir crecendo por un problema de falta de mão de obra, por un problema de base territorial, por un problema de exixencias medioambientales, e as pequenas medianas que podían ter posibilidades de crecer, elles moi difícil poder ter un plan de futuro cando están tendo descontos sancionadores dese diferencial de hasta 8 céntimos que lles impide poder plantearse un problema de estabilidade. Nun estudio recientemente feito por técnicos para a Interprofesional Lácteas para facer un plan de futuro e de estrategia, coincidían que a inmensa maioría dos gandeiros, o 80%,
lles preocupaba máis a forma como decidía a industria o precio que lles pagaba que o precio mismo. Quer isto decir que a inestabilidade que se traslada o sistema de direito de pernada da industria para decidir unilateralmente canto quere ganar e a como quere pagar, sin ter en conta criterios objetivables, traslada unha incertidumbre a un empresario que ten que facer grandes inversiones para poder pensar a corto e a medio plazo. Seamos conscientes de que en Galicia presumimos de que hai un número moi importante cada ano de xente que se incorpora ás explotacións. Temos un número importante de solicitudes de incorporación, de planes de mellora, hasta o punto de que moitas veces quedan anos en que non se dan atendido todas esas solicitudes de incorporación. Mais alá da consistencia que poden ter, os datos nos dicen que casi todas elas habían planteado incorporar xente nova con inversións millonarias na explotación, feitas con os criterios de precios estables do pasado. Moitos destes xóvenes se encontraron o día 1 de abril con un plan de amortización na explotación que lle cambiamos unilateralmente porque a industria decidiu que, sin que houbera criterios obxectivos de mercado, liquidaron 19 millóns de euros menos cada mes. Si multiplicamos esos 19 millóns de euros menos cada mes que decidiu unilateralmente unha industria seguida por todas pagar ao conxunto do sector lácteos gallego, e máis cartos que todas as axudas da PAC que veñen en todo o ano como axudas directas para Galicia. Por lo tanto, estamos falando de que esta situación require, ao noso entender, que nos paremos non para seguir falando de plans estratégicos, para poñernos de acordo, unha vez falada ca distribución, falada ca industria, falado cos técnicos, de plantearnos un plan que teña como objetivo medidas a corto, a medio e a largo plazo. Desde Unións Agrarias non é necesario un novo estudio ni un novo plan estratégico, que o temos e que bo. É necesario unha planificación de medidas con presupuestos, con persoas responsables, con períodos de ejecución que nos permitan corrixir unha situación que nos está levando a unha posición realmente delicada. Hoxe, pos gandeiros, a moi corto plazo para a industria, que, por desgracia, ten unha parte moi importante da súa conta de resultados ligada á produción de leite líquido, polo tanto, con escaso valor añadido, cando o incremento fundamental, a caída de consumo de leite líquido, vai acompañada dun incremento importante de outros produtos e de queixo, e iso nos debe levar a esa decisión que nos entendemos que nesta reflexión máis ou menos global que estou facendo no documento que lles entreguei vai máis elaborada e vai máis con propostas concretas, pero sí entendemos que neste momento non chega ca lei de cadena, non chega co paquete lácteo. Temos que ir a medidas máis importantes que unha industria ou unha cadena de distribución incumplir a lei de cadena, 3.000 euros de sanción lle resultan pouco utilizables. E eu creo que é bo que deramos un paso adiante para que aquelas industrias que aposten por transformar e poñerlle valor ao leite teñan un plus á hora de acceder ás axudas que hai para a industria. Non se trata de prohibir a determinadas industrias acceder a axudas que pode ser ilegal, pero nada impide que na concurrencia competitiva primemos aquelas industrias que liquidan a leite de igual calidad, precios semellantes a outras comunidades autónomas, que apostemos por aquelas industrias que apostan por transformar o leite e poñerlle valor añadido e, polo tanto, que evitemos esa situación de non facer nada nos leva a que cada vez teñamos menos gandeiros e con unha situación económica máis comprometida. A produción de leite en Galicia, a vocación da produción de leite, a vocación dos gandeiros, a capacidade profesional dos gandeiros está máis que demostrada.
non sobran leite, faltan gandeiros, por desgracia, porque, como digo, seguimos tendo que traer máis dun 30% de produtos lácteos de fora. Non se trata, estamos nun mercado único, e non se trata nin de prohibir a entrada de produtos, pero sí parece lógico que entren nas condicións legales de competencia leal. Non pode ser posible poder traer unha cisterna de leite Portugal a 4 céntimos, metela en Bric, en Pontedeume, e vendela como produto dunha cooperativa poñendo simplemente Unión Europea. Consumidor, os gandeiros, necesitamos que esos produtos que veñan de fora teñan a trazabilidade consistente. Non prohibir, senón simplemente somos conscientes que temos que traer de fora, pero traigamos o que non demos producido aquí e compitamos nesa igualdade de condicións. Pensar que solo resolvendo o problema da negociación colectiva resolvemos todo o problema do sector lácteo, nos equivocamos. Pero temos que empezar por, como digo, o precio do leite ou estas baixadas irracionales supoñen máis cartos para un gandeiro que todas as axudas públicas que veñen da Unión Europea, por moi importantes que son. Por lo tanto, parece lógico que falar da PAC, falar da negociación colectiva, nos leva a un paso máis, que é como fortalecemos e impedimos os contratos de adhesión. En España, antes de que se fixera a excepción en ningún outro sector, no sector lácteo está permitida, igual que no sector laboral, a negociación colectiva a través das organizacións de produtores. Pero non está regulada a forma de saltala por parte da industria. Unións Agrarias ten impulsado a Organización de Produtores Lácteos Lega, a máis grande da Unión Europea en número de gandeiros e a segunda de Europa en volumen de leite comercializado. Despois de 15 anos, podo dicir que fomos incapaces, pese ao volumen de gandeiros e ao volumen de leite, de poder modificar nunha mesa de negociación un solo contrato. Que triquiñuela se valía a industria? Simplemente forzar a ruptura da negociación ca OP, ca Organización de Produtores, e a continuación coller ese contrato á baixa e leválo gandeiro por gandeiro a firmar. Por lo tanto, no documento que propoñemos parece lógico que un gandeiro que está nunha OP que cedeu a súa capacidade de negociación colectiva, nos negociamos de forma colectiva 1.271 gandeiros con máis de 1 millón de toneladas de leite, non pode existir unha negociación que a industria permita coller e ir á negociación individual para romper a negociación colectiva. Parecería lógico que aquel gandeiro que renuncia á súa capacidade individual de negociar e lle cede a unha organización colectiva figurara no listado público que pudera acceder á industria que vai a negociar e, polo tanto, aqueles gandeiros que están nunha OP non pudera saltarse pola porta de atrás a negociación. Parece lógico que, cando se trata dun produto perecedereiro como leite e se espera a negociación ao último día do contrato, ten que haber ferramentas para que o gandeiro non este na tesitura o día 1 de abril ou tirar o leite ou firmar o que lle pon. Por lo tanto, parece lógico que, en caso de que non houbera acordo entre a industria e o produtor, se pudera prorrogar automáticamente o contrato que estuvera en vigor mentres non houbera un acordo. Parece tamén lógico que na negociación colectiva, xa non digo na negociación de cada gandeiro, na falta de acordo, houbera figuras como a do mediador. Unha persona, no caso, hai un modelo que está funcionando ben, que é o modelo francés, onde un funcionario de Hacienda é o intermediario nese proceso, como se dan tamén nas relacións laborales, que, en caso de non acordo, podera intervir. Pero o que é máis importante é que nun sector volátil como é o do precio do leite, a estabilidade vai moitas veces reñida ca evolución do mercado. Eu entendo perfectamente que non hai ningunha industria, nin ningún gandeiro, que poda asumir unha estabilidade dun contrato dun ano, como marca a lei que é obligatorio, doxe sabendo os vaivés que estamos neste momento dos costes da alimentación, da evolución do mercado, da evolución dos produtos. Pero para iso existen fórmulas que están reconocidas. Nada impide que un gandeiro, unha organización de produtores, chegue a un acordo con a industria por un período dun ano e que
fai a negociación do precio de partida. Pero nadie impide que cada 3 meses ese precio se poda modificar a alza ou a baixa en base a uns indicadores públicos non manipulables, como poden ser a evolución dos costes de produción. O precio do leite non é o mesmo se está o cereal a un precio que se está a outro, se está a enerxía a un precio, por lo tanto, os costes de produción son un elemento importante. A evolución dos precios industriales é un elemento importante, inda que España nos guiamos máis por a incidencia que ten o precio do PVP da marca blanca que dos mercados internacionales de leite en polvo e mantequilla. Ou outros elementos que sí están reconocidos noutros países e que, por lo tanto, Señor García, ten que ir concluindo. Que si reducimos a comisión só e falar do precio do leite nos estaremos equivocando. O manter a produción ou incrementala en condicións normales e sostenibles dependemos da complicidade da industria e da complicidade ca distribución. Durante moitos anos a distribución utilizou o leite como produto reclamo. Recordades cando durante 2 ou 3 anos estaba entre 0,56 e 0,59, que era imposible formar precio para baixo. Iniciativa da Xunta das Organizacións Agrarias da Industria, que era a que tiña daquel momento auga ao cuello, forzamos a distribución para que pudera ganar cartos co leite. A distribución hoxe é a principal colaboradora co sector produtor. Ten claro que se poden ganar cartos vendendo leite e ten claro que non perde clientes nesa batalla de utilizar a leite como produto reclamo. Sin embargo, nos falta que a industria opere nesas condicións de igualdade e sea consciente que sin gandeiro as cadenas de distribución poden traer o leite perfectamente envasado xa doutros países. E pensar no futuro do sector gandeiro é pensar tamén no futuro real. Non vai haber gandeiros que podan continuar, nin xente nova que se incorpore, se non resolvemos eivas básicas que ten o sector, que a dos servicios públicos. Vivir no rural ou vivir do leite non pode ser ciudadano de segunda cando falemos da educación, do acceso a novas tecnoloxías, do transporte. Vivir no rural e querer ter futuro implica ter acceso a mão de obra. Temos un problema importantísimo de falta de mão de obra, non só para non ter que depender permanentemente de rebós, senón para poder tamén ter un mínimo de calidade de vida, de poder dispoñer dun fin de semana, de poder rotar ou de poder ter unhas vacacións. Temos unha necesidade imperiosa de que esas 500.000 casas que hai abandonadas no rural se podan poñer en disposición non só para traballadores desos gandeiros, senón incluso para que no rural tamén se poda vivir, inda que non se teñan vacas de leite, que se poda ter outra actividade económica, e só nun planteamento dese conxunto estaremos apostando por este sector que é a columna vertebral de Galicia. Que non teño experiencia en estar presente en comisión ni no Parlamento, por esa torpeza incluso de manexar o micro. Pero sí me gustaría que fóramos capaces, nunha comisión reducida como a que forman, por voto ponderado, os 3 principales partidos, máis o de Democracia Orensana, que agora non está, pero que me comentaba que seguiría despois por vídeo, que fóramos capaces de abstraernos das comisións normales de funcionamento político que hai, porque estamos ante un tema que pretende poder implementar unhas medidas a moi corto prazo de 6 meses, de 9 meses, con un presupuesto, con unhas responsabilidades que o problema non é debate. Eu creo que, dicía antes que falta documentación, eu creo que se hai un sector que está super controlado e informado é o sector lácteo. Hoxe en día, sin respeto ningún de secreto estadístico, sábese o que paga cada industria o que lle paga cada gandeiro. O sector produtor está totalmente en pañales, posto encima da mesa. Non pasa o mesmo cando seguimos o seguinte eslabón, de a como vende a industria a distribución e cales son os márgenes da distribución para arriba. Aí empeza a funcionar o secreto estadístico e non se poden poñer encima das mesas a resultados. E con isto contesto ya unha das preguntas. Mire, esta baixada brutal por parte da industria estás acompañando sin a máis mínima decencia
con rodas de prensa dos CEOs das distintas industrias lácteas presentando os resultados como os máis beneficiosos da historia. É dicir, a inmoralidade chega hasta ese extremo. Pero eu creo que na situación na que planteamos, eu creo que os problemas témolos todos claros. Ni siquiera casi nos fai falta estudiar moitos documentos. O que nos fai falta é lograr que houbera unha posición conxunta do Parlamento de Galicia, porque era a mellor forma de dicirlle tamén ao conxunto da industria e ao conxunto da distribución que as solucións non van vir de parte. Todo o que podamos plantear desde o sector produtor e que se poda acordar no Parlamento para impulsar desde o Ejecutivo galego, desde o Ejecutivo nacional, vai a ter pouco recorrido se a industria non se sinte atañida e se a distribución non se sinte partícipe. Eu creo que, dentro das múltiples preguntas, empezo por unha parte que falaba o señor de Democracia Orestana de pacto secreto dunha situación. Non, mire, nós non facemos ese xuicio de valor. O que poñemos constatación é dun feito, que nunha comunidade autónoma que tiña os precios máis baixos de España, toda a industria, de forma uniforme, decidiu o día 1 de abril baixar de forma uniforme o precio a todos. E o mesmo non o fixo na comunidade de Castilla e León nin na de Navarra. É un novo cártel da leite? Pois non o sei porque non o vamos a poder demostrar. Os feitos concretos indican que sí. Se non se lle baixou un solo céntimo ao consumidor, se non caeu o consumo, todo eso que se lle baixou ao gandeiro queda nas maus ou da industria ou da distribución. Pero, desde logo, do consumidor non. Non caeu o consumo, non baixou o precio, por lo tanto, estamos ante esa mesma situación. E o problema de repetir permanentemente aquilo de compararnos cos mercados europeos e comparar realidades moi distintas. España ten que seguir importando leite de fora, ou produtos lácteos. E iso é legal. Estamos de acordo que o importen o máis barato que podan. O único que lle pedimos é que o que importen dese país excedentario que nos coloca aquí os seus excedentes non lle poña precio ao noso leite. En todo caso, como digo, se traen leite de fora legalmente a un precio que non sea dumping, pois mellor para eles paso a conta resultados, pero esas cisternas coyunturales non poden ser as que lle poñan precio ao leite na primavera, porque nos podemos encontrar, e non teño ninguna bola de cristal, é moi probable que no mes de noviembre e diciembre teñamos esas mesmas industrias que pactaron unha baixada lineal de precio en Galicia superior ao resto, que se vexan na obrigación de estar peleándose por novas cisternas de leite porque lles falta leite no mercado. Estaremos ante unha nova situación que é a que non quere o sector. O sector non se queixa tanto, queixase da decisión e de por que se tomou, cando non hai razóns objetivas, pero non se queixa tanto dun axuste razonable de precio, senón de que non sean criterios obxectivos os que determinen as subidas e baixadas. Por lo tanto, temos claro que un dos principales elementos que poñemos encima da mesa é que todas as modificacións que se fixeron no paquete lácteo e na lei de cadena consagran direitos do gandeiro que logo son inejecutables. Dice o artículo 7 ter: ningún pode pagar o eslabón de abaixo por debaixo do que lle costa producir. Pero a continuación dicimos, non, o coste de produción é individual. Cada gandeiro que se contrate a súa gestoría para facerlle un informe económico de canto lle costa a él producir o leite e logo que vaya a un xuzgado a denunciar o que pode tomar a decisión de deixarlle recoller o leite e ter o que tirar para que o denuncien. Na práctica non funciona. Que é o que ten que funcionar? Pois tendrá que funcionar. Oye, nos inventamos hai pouco e poñemos en marcha con esforzo económico importante a conta láctea que a Fundación Juana de Vega impulsada desde a Xunta, donde pretendía ter un número importante de explotacións en distintos segmentos que nos permitiran ter cales eran os costes obxectivos, non o que a cada un se lle ocurra dunha explotación que nos permitiría a continuación que pagar por debaixo dun determinado precio que figure nesa estadística, cando menos deberá encender as alarmas para actuar de oficio, ben fora a Xunta, ben fora a propia Comisión Nacional de Mercado de Competencia. Porque se dicimos que as explotacións de base territorial suficiente, de menos de 500.000 que teñen tantas hectáreas, les costa producir 42 céntimos de precio base,
e temos contratos de 38, non teria que ter que facer ningún estudio económico para poderlo, pero na práctica non pasa. Se decimos, vamos a modificar a lei e a crear estruturas de negociación colectiva, que a industria teña que negociar a narices con eso, pero non lle damos ferramentas para que eso se poda aplicar, non é que o direito reconocido este mal, simplemente que logo non ten ejecución. Cal é a razón que xustifica que Galicia cobre menos? Porque é onde máis cartos poden facer, que é onde está o volumen de leite de gandeiros. Máis atomizado, máis capacidade de presión e, polo tanto, estamos. Pero é o mesmo que nos pasa. É dicir, como é posible que o mercado español, tan dependente do leite líquido, sendo deficitario, se teña que mover sempre na banda baixa dos precios en Europa? Por que temos que ir sempre con retrasos cando suben a Europa? Aquí vamos con retrasos, por esa mesma capacidade de negociación. Por lo tanto, eu creo que nesos eidos é importante traballar. Pero dicía algo antes, e que coincide con pouco que as reflexións de todos, que nos equivocaríamos se só o problema o centramos no tema de contratos e no tema da negociación colectiva. Ten razón de ser que a lei obligue a ter que presentar unha oferta de compra de leite con 2 meses de antelación, cando eso que provoca é que a industria, como só pode firmar contratos dunha duración mínima dun ano, o que fai é mandar unha oferta á baixa para que sea o gandeiro que renuncia á duración dese mes de contrato. Co cual manda ao mercado 2 mensaxes jorobados. Un de intranquilidade ao gandeiro, con a baixada brutal, inda que despois non se cumpla, e outra a propia distribución. Olha, vou comprar leite máis barato, empeza a presionar a baixa. Cando despois eso non ten operatividade. É dicir, non ten sentido esa oferta no modelo que facemos. Ten sentido que nos contratos que dice a lei que teñen que ser de larga duración se non hai un sistema de indexación acordado en base a un observatorio que faga publicación objetiva, non manipulable, transparente dos índices? Pois desde logo que non. En ese sentido, planteábamos, porque pode que se desprendera, ao mellor non recordo as palabras exactas que dixen, porque estaba improvisando, non estaba lendo, de que pudera trasladar que no mes de abril as entradas masivas que se fixeron de cisternas de Portugal e Francia habían xenerado, falaba de fraude. É dicir, o que permitiu ese non é que esa leite non tuvera condicións para ser consumida ou que tuvera calquer problema. Estamos falando da trazabilidade, ou reforzar a trazabilidade. E, polo tanto, saber que esas cisternas de leite, que poden ser legales a súa importación, non poden salir como leite de orixe en España, ou galega 100%. E, polo tanto, os controles na trazabilidade e saber a onde foi é non só un direito para poder ter a información do mercado, senón un direito do consumidor a saber de onde proven ese produto. Porque non olvidemos, estamos entrando nunha dinámica de desmontar a aposta forte que fixemos polo origen en España, fundamentalmente no leite líquido, porque o resto de preparados pódese traer de calquer lado que non figura o origen, e é unha das principales ferramentas que temos para defender un precio diferente nun país deficitario. Eu, a diferencia do que trasladou algún dos grupos, eu son tremendamente optimista moderado, no sentido de que vai ser moi difícil que por parte do grupo maioritario ou dos grupos da oposición a opoñerse a determinadas medidas de sentido común que pide o sector, os gandeiros, que non vai rechazar a industria, e se anticipo, e que vai a defender as cadenas de distribución. Mais alá do esforzo en facer caixa como fixo a industria de forma inmediata, ainda que viña de resultados históricos bons, a industria por primeira vez está empezando a estar preocupada pola ausencia de materia prima. Algúns o presentan de forma burda como dicindo que o problema non é que falten gandeiros, que faltan vacas. Para que esas vacas van facer falta gandeiros, e a posibilidade de crecer vai estar máis na banda media de gandeiros que nas grandes explotacións que non van ter moito máis para onde seguir crecendo. Pero eles son conscientes desa situación. Mira, neste momento, e xa sei que non todos son iguales e probablemente o modelo de queixerías
que temos aquí non se parece ás de ámbito nacional. Creo que dentro dos comparecentes está entre Pinares, que é un modelo de queixería que non ten que ver probablemente co que planteaba vostede antes. Pero sí está unha representación que teño constancia que tamén vai asistir, que é o presidente de FENIL, que neste momento tamén é o presidente de INLA e que representa as principais queixerías. Por lo tanto, é certo que sería bo que estuveran pequenas queixerías que teñen probablemente unha problemática diferente, que son as que peor lo están pasando neste momento no queixo que está entrando da fora, etcétera, etcétera. Sí. Ora, a problemática da queixería, non vamos a ter información suficiente para poder facer planteamentos tamén no tema da trazabilidade, no tema do loncheado, no tema do orixen. Pois, hombre, eu creo que non. Si temos claro que ou facemos algo ou dentro de pouco tempo chegaremos tarde, danse todas as condicións para que podamos chegar a un documento porque non vai ser difícil detectar nin as 3, nin as 5, nin as 7. E o que temos que ter, ou para min o fracaso da Comisión sería primeiro que non salira co consenso de todos, porque creo que estamos falando de cousas demasiado elementales, obvias, que levamos falando moito tempo. Segundo, que o estamos facendo nun momento que pode que cheguemos tarde nunha segunda volta, pero o que peor, máis frustrante, polo menos para min sería, non é se sale ca unanimidade dos 4 grupos, ou de 3, ou de 2. Para min o máis frustrante é que non salira con medidas concretas, que nos quedáramos nun simple informe de situación, nun plan estratégico máis. A mí o que me gustaría, e é o que ten que ver, é primeiro que generáramos unha certa dinámica de funcionamento. A mellor non é malo que teñamos o mes de agosto para ordenar as ideas, para que na serie de comparecentes que van a vir teñamos un esquema de traballo parecido, que non se sume unha suma de ponencias, que cada un fale da súa película, do seu libro, e que logo non seamos capaces de empastar. Que nesa dinámica seamos capaces de poñer medidas concretas, presupuesto concreto, tempo de ejecución concreto e responsables de ejecución concreta. Porque todo o demais generaremos algo peor. A Comisión habría servido para que nos poñeran evidencia a todos. Porque sendo todos tan dramáticos en contar o que está pasando e non somos capaces de articular medidas concretas sabendo que existen, pois de algún xeito nos poñería en evidencia. Falaba das cousas que para nós serían, que son prioritarias, e que son prioritarias para todos. Decía antes que é curioso que despois dunha baixada tan brutal como a que houve, o 93% dos gandeiros lle preocupaba máis o feito de como se fixo e que se pudera volver a repetir, ainda que non houbera obxectivos, ca baixada en sí. Probablemente tamén se daba unha circunstancia que levaba ese tempo macerando a idea de que iba a haber que facer un axuste ao precio porque viñamos por encima de Europa, porque viñamos dunhos contratos de larga duración que a industria fixo porque tuvo medo a quedarse con leite. Pero preocupáballes eso, porque o peor que pode pasar nunha explotación é non ter un horizonte estable. E se un gandeiro neste momento o precio que ten, o sometemos a un índice de que teñan en conta os ingresos e os gastos, os costes de produción e os costes de elaboración, dá planificado. Sempre lle gustará cobrar un pouco máis, pero ter un marxen de beneficio que permita que no reparto da cadena se poda facer. O precio que se está pagando xe no consumidor permite repartir un marxen de beneficio que lle permita vivir os 3 elementos. O que está cansado o sector produtor é que todos os axustes neste sector se fagan sempre nos gandeiros. E por iso digo que neste momento a industria, ou polo menos as industrias que as que falamos habitualmente, si están preocupados nesta situación. E si están falando de buscar mecanismos que nos permita ir a precios estables. De si buscar non impoñer un precio, non é posible dicir un precio mínimo, negociar un precio e a partir de aí decidir que elementos son os que de forma automática modifican a alza ou a baixa o precio, que lle permita a uns a outros estar nesa situación estable. Para a industria tamén é complicado cada 4 meses salir á calle peleándose ca baixada. Mentres haxa o consenso entre eles de que o que marca a Lactalis o siguen o resto,
non hai demasiados problemas, pero ahora en noviembre, se hai falta de leite, esa situación de estar en contratos provisionales e ter que irse pelear, créalles tamén unhas tensións de aprovisionamento complicadas. Non olvidemos, Señor García, ten que ir concluindo. Que moitas destas industrias teñen contratos de aprovisionamento ca distribución e que, polo tanto, das decisións que toman en origen teñen que despois tratar de trasladalas. Polo tanto, non creo que se den circunstancias. E a distribución, unha vez que comprendeu que o leite non ten por que funcionar como produto reclamo, que permite ter un marxen de beneficio, non é a que lle guste as grandes oscilacións. Que ten a distribución en común? Que evitar que a competencia faga tire precios a deguallo por debaixo costes de produción porque si lle genera unha certa inestabilidade. Pero creo que se dan as condicións desde fora, e igual me equivoco, para que haxa unha voluntade importante de buscar puntos de encontro. E correspóndelle aquí aos parlamentarios, aos grupos políticos, ser capaces de aproveitar esa circunstancia e ser capaces tamén de establecer ese guión de obxectivos concretos tasados no tempo. Quédanme moitas preguntas sin contestar porque era contestar a 30 minutos de intervencións onde fixeron bastantes preguntas, pero en todo caso creo que neste momento temos todos detectado. Hai un problema de relevo xeneracional, hai un problema de falta de mão de obra nas explotacións, hai un problema de dignificación da profesión e hai un problema de base territorial porque manexándonos nos precios máis baixos de España e de Europa ou resolvemos o problema da alimentación que é o 60% e iso é nos imprescindible a terra ou temos un problema. E aí é bo que non repitamos de forma sistemática elementos que se volven contra nós. E o digo a raíz de que estes días se está volvendo a aparecer. O acordo de Mercosur non é o problema do sector lácteo. Ao contrario, non digo tanto das expectativas que podamos mandar produtos para fora, que tamén, senón que o que nos dá seguridade nun abastecemento de 3 millóns de toneladas de alimentación animal non suxetas aos aranceles e aos vaivéns de Estados Unidos. Neste momento, esa estabilidade do que estamos traendo 3 millóns de toneladas equivalen a cerca de 750 millóns de euros que, mentre non seamos capaces de producir aquí, en Galicia, nesas 516.000 hectáreas que temos abandonadas e útiles para a produción, ou as máis de 28.000 que temos concentradas e que están abandonadas, o ter garantizada a alimentación a precios estables é un seguro de vida na produción de leite. É certo que hai outro tipo de inestabilidades e é certo que hai outros mecanismos de salvaguarda para evitar que, nin por volume, nin por precio, tiren abaixo un sector como podría ser neste caso o problema que podían ter en carne. Moitas gracias e espero haber sido de utilidade, sobre todo para o que pode vir despois de setembro. E eu espero que unha comisión, por moitos comparecentes que teña, se adecuamos ao que queremos que poda aportar cada un dentro do sector, pois non deberá ter un plazo indeterminado de funcionamento. E creo que dentro do exercicio antes de final de ano deberamos ter unhas medidas concretas que poder aplicar nos presupostos do ano que ven e que foran xa de aplicación para a industria na negociación. Porque, desde logo, mal mensaxe mandaríamos mandando un problema de debate teórico sobre os problemas, porque esos, por desgracia, están bastante detectados.